Pois para pechar o bloque de cinemática, é dicir, o estudo do movemento, imos a estudiar o último tipo de movemento, que é o movemento circular uniforme, vale? Ou polas súas siglas, aquí o tendes. O movemento circular uniforme é un movemento con traxectoria circular, vale? É onde, ademais, o avance ao largo da trayectoria se realiza de forma constante, de aí o nome de uniforme, o cal implica que a velocidade vai a ser constante, vale? Entón, fixadevos, para estudar este tipo de movemento, pois o que se fai é situar a orixe do sistema de coordenadas no centro da traxectoria circular bueno, pois o vector posición sería pois unha flecha que une o orixe de coordenadas con cada punto da traxectoria, vale? Entón, se por exemplo teño aquí o vector posición inicial, este sería o punto inicial de partida, e o obxecto que se movera según esta traxectoria, pois iría avanzando ata, pois por exemplo, este outro punto que lle chamei R1, vale? Entón, o que mide este arco de circunferencia vai a ser o meu desplazamento, vale? Bueno, como xa veremos, vai a ser máis fácil traballar con magnitudes angulares, é dicir, en lugar de decir avanzou tantos metros, vamos a falar de avanzou tal ángulo, porque vai a ser máis fácil de medir en este tipo de movimento. Entón, vamos a ir vendo as propiedades principais pouco a pouco. Bueno, a primeira propiedade é que o módulo do vector posición coincide co radio, vale? Fixadevos que o que mide o vector posición, é dicir, a súa longitude, pois sempre vai a coincidir co radio da circunferencia. Outra característica importante pois é que a velocidade coa que se move o obxecto vai a ser sempre perpendicular a este vector posición, vale? O cal implica que o vector velocidade vai a ser tanxente á traxectoria en todos os puntos, vale? En este punto ten que ser tanxente, bueno, apunta hacia aquí porque se movería en sentido antihorario, en este punto iría así, en este punto así, en este punto así, como vedes, vale, vai cambiando de orientación constantemente, de forma que sempre sexa tanxente a traxectoria en todos os puntos. O cal implica tamén que vai a ser perpendicular ao vector posición, vale? Bueno, o que vos decía, o espacio recorrido, que se mediría en metros, vale, é o tamaño do arco, vale? Se eu tuvera unha cinta flexible, pudera adaptala á forma da traxectoria, pois podería medir tantos centímetros avancei. Pero, habitualmente, como vos comentaba, pois o que se mide é o ángulo que se avanzou, vale? Entón, non sei se vistedes isto en matemáticas, en xeometría, pero o arco, o tamaño do arco, vale? Que é o que lle chamo delta S, pódese calcular multiplicando o radio da circunferencia polo ángulo que barre, vale? É dicir, se eu quero calcular o que mide este arco, deste punto P sub 0 a este punto P sub 1, collo o radio da circunferencia e multiplico polo ángulo que avanzou, vale? Entonces, arco igual a ángulo por radio. Entón, como describimos o movemento? Vale. Como vos decía, pois as magnitudes angulares son máis fáciles de medir, principalmente porque o ángulo é algo máis directo, non? Entón, a posición específicase co ángulo e os ángulos escríbense en radiáns, sempre, vale? As magnitudes angulares que vexamos van a escribirse en radiáns. Entón, recordade, para facer a transformación de grados a radiáns, que 2 pi radiáns equivalen a 360 grados, vale? Unha volta completa, 360 grados, transformado a radiáns valen 2 pi, vale? Entón, a velocidade tamén ten unha medida angular, que é a denominada velocidade angular, que se denota por unha omega minúscula, vale? Unha W, e calcúlase, pois, dividindo o ángulo que avanzo, medido en radiáns, dividido entre o tempo que tardo en avanzar ese ángulo, vale? A velocidade lineal mide espacio que recorro entre o tempo que tardo en recorrelo, vale? Pois agora, a velocidade angular, en lugar do espacio en metros que recorro, pois o que me mide é o ángulo que barrín, vale? O ángulo que avancei, o que me desplacei, é eso, en radiáns. Entón, as unidades da velocidade angular serán radiáns partido de segundo. Como vos comento que, o sea, como é uniforme, a velocidade angular, ou a velocidade, vai ser a principal magnitude que me define este movimento, vale?
hai unha relación entre a velocidade angular e a velocidade lineal, vale? Esta relación é a seguinte. Como a velocidade lineal, que xa vimos en vídeos anteriores, é o espacio que recorrín entre o tempo que tardei, para relacionala coas magnitudes angulares, pois o espacio recorrido, fixadevos que o podo calcular como o radio por o ángulo que barro, vale? Entón, se substitúo, en lugar de escribir o espacio recorrido, pois escribo R polo ángulo que recorrín, pois a velocidade lineal media quedaríame tal que así. Fixadevos que, vou a pintar, a ver, deixademe coller unha pluma, fixadevos que isto, o ángulo entre o tempo, coincide coa velocidade angular, vale? Entonces, de aquí obtemos que a velocidade media vai a ser igual a velocidade angular por o radio, vale? Bueno, isto ímolo ver despois, pero xa o adianto, sí? Porque xusto esta variación de ángulo con respecto ao tempo, pois é a velocidade angular, vale? Entonces, velocidade lineal igual a angular por radio. Bueno, entón, no movemento circular uniforme, como vos comento, a velocidade é constante, entonces a velocidade angular media vai a coincidir coa velocidade angular, que vai a ser igual en todos os puntos, e, como vos comento, calcúlase coa variación do ángulo dividido entre a variación do tempo, vale? O sea, ángulo final menos ángulo principio dividido entre tempo final e tempo principio. Normalmente, o tempo inicial sempre o vamos a marcar como 0, entonces casi nunca vai a aparecer, vale? Entón, se quixéramos calcular o ángulo pasado un determinado tempo, se conocemos a velocidade angular, pois podemos despexar o ángulo desta fórmula, vale? Pasaría o t menos t sub 0 multiplicando a velocidade media e este ángulo inicial que está restando pasaría sumando, vale? Entón, é a fórmula que me queda aquí. Para calcular o ángulo pasado un certo tempo t, pois sumolle o ángulo inicial, a velocidade angular media polo tempo que pasou, vale? Bueno, se a velocidade angular é constante, automáticamente a velocidade lineal tamén vai a ser constante, porque recordade que a velocidade lineal é radio por velocidade angular, entonces se isto é constante, o radio tamén sempre é constante, porque unha circunferencia ten sempre o mesmo radio, pois implica que a velocidade lineal media tamén vai a ser constante. Pero, fixadevos no detalle de que é constante en módulo, é dicir, a flecha sempre vai a medir o mismo. Pero que pasa? Non vai a ser constante en dirección e sentido, vale? A dirección e o sentido van a ir cambiando constantemente porque, como vos comentei anteriormente, a velocidade lineal ten que ir sempre sendo tanxente a traxectoria en cada punto, entón vai rotando, vale? Entón, dúas consecuencias directas de isto. Se o módulo é constante, vale? Implica que a aceleración tanxencial é cero, porque a aceleración tanxencial é a encargada de cambiar o módulo da velocidade. Pero, como existe cambio de dirección e sentido, sí que ten que existir aceleración normal, vale? A aceleración normal vamos a calculala como o módulo da velocidade ao cadrado partido do radio, vale? Ou, se aplicades esta relación, tamén podemos demostrar que é igual a velocidade angular ao cadrado polo radio. Son dúas fórmulas totalmente equivalentes. Como as velocidades son constantes e o radio constante, esta aceleración normal tamén ten que ser constante, vale? E, sen máis, a responsable do cambio de orientación da velocidade lineal, sí? Entón, nun movimento circular uniforme sí que existe aceleración, pero solo aceleración normal, vale? É a aceleración responsable do cambio da reorientación no movimento, vale? Solo polo mero feito de que a traxectoria é curva. Como é unha curva constante, que sempre ten o mesmo radio, a aceleración normal tamén é constante, vale? Sin embargo, como é un movimento uniforme, o módulo da velocidade sempre é constante, entón non existe aceleración tanxencial, vale? Outras magnitudes importantes son o período, vale? No movimento circular uniforme, o período é, como vos digo aquí, o tempo que se tarda en recorrer unha volta completa, vale? O tempo que tardo en recorrer 2 pi radians ou, equivalentemente, o tempo que tardo en recorrer 360 grados. Por exemplo, se eu vos digo que
un móvil tarda 10 minutos en dar unha volta completa, pois o período son 10 minutos, vale? Bueno, tempo en unidades do sistema internacional sería en segundos, habería que facer a transformación. Pero, sen máis, refírese ao tempo que tardo en dar unha volta completa. Relaciónase coa velocidade angular según esta fórmula, vale? 2pi entre a velocidade. Ou tamén, se substitúo aquí a expresión para a velocidade angular, tamén me queda esta fórmula. Fixadevos que o tempo é espacio recorrido entre velocidade, vale? Entón, o tempo é o espacio recorrido é un ángulo de 2pi entre a velocidade que tardo en dar en recorrer ese ángulo 2pi. Ou, alternativamente, se sustituídes aquí que a velocidade angular é lineal entre radio, quedaríame algo tal que así, e ten sentido, porque sería espacio recorrido 2πr, fixadevos que é o perímetro da circunferencia, e estou no dividindo entre a velocidade lineal, vale? E se facedes o análisis dimensional, isto serían radians, e isto radians partido de segundo, entón, isto quedame en segundos. E isto serían metros, e isto metros partido de segundo, entón tamén me queda en segundos, vale? Bueno, a última magnitude importante é a frecuencia, vale? Que se refire ao número de voltas que dou por cada segundo. E calcúlase como a inversa do período, vale? E as unidades, como o período se mide en segundos, pois é un partido de segundo. É equivalente ao hercio, vale? Un hercio é a inversa do segundo. Podedes utilizar as unidades que queirades. Bueno, normalmente utilízase esta, vale? En física, en tecnoloxía, penso que se tende a utilizar máis o hercio, pero en física a inversa do segundo. Bueno, pois isto é todo. Penso que este movimento é máis simple que os anteriores que vimos, vale? Sobre todo que o parabólico. Penso que non ides a ter grandes dificultades. Deixovos un boletín para practicar estes conceptos e se tendes calquera dúbida, pois nada, consultádeme.